A Confederación Española de Policía reclama máis efectivos para a comisaría de Ribeira. Profesionais concentráronse ás portas e denunciaron a situación a que se enfrontan a diario. As portas da comisaría da Policía Nacional de Ribeira foron un lugar escollido pola Confederación Española de Policía para realizar unha concentración en protesta pola situación na que traballan os axentes. O coordinador regional da CEP, Agustín Vigo, sinalou que unha das razóns desta movilización é a falta de medios da Policía Nacional do municipio. A comisaría ten 68 funcionarios, aquí estamos tendo un delito violento cada semana e media, que aquí pode parecer pouco, para a xente lle pode parecer pouco un Barcelona, pero en Ribeira é unha barbaridade. Desde o ano 2019 hasta 2025, que a estadística do Ministerio que hai, un aumento do 165% dos delitos violentos, superior a de Galicia, que é do 122%. Xa vivimos situacións como a do ano pasado, o 2024 foi un ano extremo, o 2025 repetiuse, tememos que o 2026 pase o mismo. A situación é insostible, hai que mandar máis axentes para aquí e máis medios. Xa que afirma que os policías non poden estar xogándose a vida diariamente. Afortunadamente, en algunhas intervencións acompañou a policía local, pero se non chega a tempo, que estamos tendo aquí algunha desgracia, non se pode permitir esta situación, isto ten que cambiar, hai que mandar máis medios, o Estado central ten que facer un esforzo maior aquí nesta localidade, vamos, é tremendo, isto non, a seguridade e a vida dos policías non se pode ter nesta situación en que estamos, que é arriesgadísimo, en calquer momento podemos ter a desgracia de ter que enterrar un compañeiro porque estamos avisando e a violencia está subindo. Non só en Ribeira, senón en numerosos puntos de Galicia e a nivel nacional. Por iso reclaman que haxa máis persoal, xa que sostén que a maior protección que pode ter un policía é ter outro policía que lle axude. Se vamos a unha intervención onde somos minoría e os que son violentos danse conta, pois bótanse enriba dos policías. Entón, cantos máis policías haya, millor é para conter ese tipo de intervencións. Aquí hai días que sacar unha patrulla xa é unha auténtica aventura, o sea, nin é bo para os policías, nin é bo para os ciudadanos de Ribeira, que teñen unha seguridade moito máis deficiente, de menor calidad. Vigo apunta que na actualidade hai 68 traballadores na comisaría de Ribeira, cando a cifra ideal sería dun centenar de profesionais, reivindicación que se trasladou aos organismos competentes para que atendan as demandas. Se presentou tanto en Madrid como aquí, se falou coa xefatura superior, se está pedindo non de agora, sino de fai tempo. Entón, como vamos vendo que pasando o tempo non se ve unha intención de solucionalo, por eso hemos vido xa a protestar directamente, porque o riesgo é evidente e peligroso. Polo que mentres non se atendan as súas peticións, seguirán concentrándose por toda Galicia para denunciar a falta de policías nas comisarías e nas rúas patrullando. De feito, ahora estamos indo vimos a semana pasada de Santiago, hoxe estamos aquí, o xoves vamos a Vigo, despois vamos a Pontevedra, logo vamos a Ourense, logo vamos a Lugo, e repetiremos todas as veces que sea necesario en todas as localidades onde hai Policía Nacional, porque, desgracia, é un problema que estamos tendo en toda Galicia, un problema endémico de falta de medios bastante grande, hai que solucionalo, hai que darlle unha solución, a máis eso, xa, se somamos os problemas a nivel nacional, de que somos a policía peor pagada, non se nos considera profesión de riesgo, estamos moi queimados, estamos moi cansados de que o goberno non nos faga caso. Vai sendo hora de que faga caso, porque isto non se sostén no tempo indefinidamente cunha situación tan apretada. Ademais de reclamar máis medios para que os policías que hai poidan desenvolver o seu traballo correctamente.